Bueno, pois nada, xa nos aproximamos ao final. A verdade é que, a pesar de que sabía do pouco tempo disponible, traigo un soporte un pouco extenso, pero espero podelo abreviar, porque hai cuestións que xa saíron. Vou empezar polos agradecementos. Quero agradecerlle á Diputación, ao Concello de Santiago, especialmente á Diputación da Coruña, porque, bueno, xa levamos varias convocatorias. É evidente que teñen un desexo, incluso eu creo que unha teimosía importante en conseguir que nos coordinemos para traballar a memoria histórica nas aulas. Creo que, bueno, estas son reunións, encontros que facilitan ese labor, porque falaremos das limitacións, pero é certo que temos avanzado moito en recursos, como xa se ten dito, e que deberíamos avanzar moito máis, porque, bueno, os dereitos sociais nunca están suficientemente conquistados e non estamos en un momento, digamos, donde podamos decir que sexan favorables. Entonces, bueno, desde as aulas creo que temos unha responsabilidade sobre iso. Ben, este é un pouco o esquema do que quero tratar un pouco con vos. Vou empezar un pouco a contextualizar o traballo de Nova Escola Galega sobre a memoria histórica. Algunas persoas seguro que nos coñecedes, pero outras igual non. Nos somos un movimento de renovación pedagóxica que naceu en 1983. Sempre tivemos traballo sobre a memoria histórica. De feito, unha das nosas accións máis queridas é o nomeamento de persoas socias de honra. Eu creo que na provincia de Ourense, por exemplo, todo o profesorado da Ateo que foi represaliado debe ser socia de honra. Ahora moitos xa non están con nós, pero de Nova Escola Galega. E sacábamos tamén en xornadas de diverso tipo testemunhas do que foron aqueles tempos. Pero, bueno, a partir de 2011 creamos un grupo de traballo. Nos funcionamos a través de grupos de traballo e temos un específico, que é un grupiño de persoas que simplemente se preocupan de levar ao secretariado propostas formativas que facemos en torno á memoria, ou de elaboración de materiais, ou de traballo en rede con outros colectivos. As accións formativas que temos son fundamentalmente esas tres que aparecen aí. Temos un seminario de memoria histórica que está agora mesmo traballando na súa 15ª edición. Facemos roteiros a lugares singulares de memoria histórica en diversos concellos, faladoiros, mesas redondas, é dicir, todo aquilo que todas as asociacións máis ou menos fan para poñer este tema sobre a mesa. Iniciamos desde hai tempo un traballo colaborador moi fructífero en rede. O Seminario da Memoria se foi movendo, empezou en Melide, está moi afincado na zona de Rianxo, porque duns anos esta parte a nosa colaboración máis estable está coa Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, e tamén porque temos o apoio logístico e financiero, digámoslo así, do Concello de Rianxo e de outros concellos que apoian económicamente algunhas accións, e isto sempre é importante. Pero tampouco son os únicos. Tivemos en Allariz, tivemos en distintos. Eu creo que acabamos de ver tamén o apoio do Concello de Monfero a esta experiencia. Eu creo que efectivamente na administración local hai, é dicir, pode ser que o Ministerio este traballando en unha línea, logo hai aí, non sei como chamalo, unha nube na administración educativa galega, e logo entramos no ámbito da administración local. A Diputación tamén é administración local, e é aí onde estamos vendo que temos colaboracións. Traballo tamén coas entidades, con moi diversas entidades. Xa nomeei esta Comisión pola Recuperación Histórica do Barbanza, porque coincide que temos persoas que están en Nova Escola e son tamén efectivos ali, pero donde facemos o seminario, Capitán Gosende, cando fixemos aquí en Lavacolla a Asociación Cultural O Galo, sempre, cada vez que facemos algún roteiro ou algunha actividade que sabemos que hai unha entidade que traballa ali, conectamos e é absolutamente unha actitude receptiva, aprendemos moito e xa quedamos aí un pouco
pois, bueno, con unha certa irmandade alrededor da memoria histórica. Logo facemos o que todo mundo, difusión en medios, accións reivindicativas, e agora estamos traballando na segunda convocatoria, pois tamén temos un certame de memoria histórica do Barbanza que un pouco intenta premiar traballos que se fan nas aulas un pouco para estimular, para incentivar que precisamente se fagan. Bueno, estas son unhas imaxes dos primeiros e dos últimos seminarios da memoria e distintas entidades e mesmo revistas que apoian, que axudan, que colaboran. Bueno, facemos dentro do seminario a metodoloxía da que aprendemos tamén os profesores e profesoras, son traballo de campo. Ese primeiro, eu creo que era por Mondoñedo, buscando por onde foron os guerrilleiros, unha experiencia guiada. Durante moitos anos tuvemos a presencia, o luxo de ter a presencia de Francisco Martínez, que cumpriu 100 anos o ano pasado, e de outros familiares de ciencia empresarial, de Fernanda, a neta do Gardarríos, en fin, do fillo do brasileiro. Tiñamos, digamos, unha compañía de familiares empresariadas que nos facía, e tamén estamos no Confurco, e esta foto do Taquico, Fernanda e Camilo de Dios, que é histórica, coincidiu en Allariz. Penso que foi a última vez que viron, Camilo de Dios logo abandonounos. Entonces, bueno, foi unha experiencia que realmente estaba ateigada a sala tamén de Beñañá, non? Bueno, con Capitán Cosende, no campo das Laudas, en fin. E traballo de campo, eso, os roteiros, un pouco para aprender da emoción, de como facer un bo itinerario, como chegar a través dese itinerario, ese recurso tamén ao alumnado, non? As temáticas son das máis maestras, collen así as que levan máis tempo tratándose, pero a partir de un punto tamén o tema do xénero foi moi protagonista, porque veíamos que se estaba escapando un pouco, tanto no propio leque de persoas que teñamos como relatores, estamos a ter moitas máis relatoras, e tamén, bueno, a saúde mental, hai un montón de elementos que afortunadamente temos moitas persoas moi valiosas en Galicia coas que podemos contar, non? Bueno, vou ir algo máis rápido, e, bueno, esas son outras visitas, como non íbamos ir ao Prazo de Meirás, unha excelente visita guiada, porque, bueno, estivo detrás dese reconhecimento do Prazo de Meirás. E aquí, bueno, este aniversario de Kiko, que dos 100 anos nos tamén acompañamos. E aquí, bueno, o certame de memoria histórica do Barbanza, que vos digo, vamos centrar moito no traballo do Luanano, para que non interfira en outras convocatorias. Sobre memoria histórica creemos que non hai nada así no noso contexto, pero, bueno, nos parece que así estimula máis o traballo do alumnado. A difusión, bueno, algunas das cousas que vou comentar están contidas neste número 76, se pode descargar, agora está xa de acceso libre na nosa página, bueno, na página web da revista, que tamén se accede desde a nosa. E, bueno, temos tamén a canle de YouTube moitos vídeos da memoria subidos, bueno, onde hai dos personaxes que pola súa idade non van a estar, digamos, seguramente pronto con nós, pero, bueno, deixanos aí un tesouro que tamén queremos compartir. Ben, aunque Eva insistiume moito en ir a parte práctica e de experiencia, sí que creo que hai que empezar por as conviccións, non? Eu creo que a primeira convicción que debemos ter o profesorado en xeral para este tema e para moitos outros é o que son as aulas. As aulas son, creo que, espazos para a construcción da cidadanía. Temos que ter esa convicción, porque penso que nós non podemos furtarlle ás novas xeracións, nin podemos ser cómplices da ocultación da memoria, sobre todo porque lles vamos a pedir que se ocupen tamén deste principio de non repetición de aqueles acontecimentos. Non os podemos manter na ignorancia ni na indiferencia. Entón, esa convicción eu creo que é importante. E aí hai dous compromisos que eu creo que o profesorado no seu código deontolóxico debían estar moi claros. O compromiso ca defensa dos valores democráticos, que, bueno, podémolo facer formalmente, pero debemos facelo activamente, non? Deben ser espazos de ciudadanía, deben
significa que sexan espacios para a controversia, para o debate, para a reflexión, etc. E o compromiso tamén co saber científico, porque non é igual unha cousa que outra, os relatos non todos respetan a verdade, tampouco hai tantas verdades que se poidan respetar. Eu creo que a nosa obriga é, bueno, pues a descuberta desde ese punto de vista de respeto que se vai sabendo e da indagación histórica, bueno, digamos, máis depurada, non? Vamos un pouco cas limitacións e as oportunidades para o traballo pedagóxico no ámbito da memoria. Eu creo que se marcan as dificultades, pero tamén as oportunidades, en que estamos ensinando e estamos intentando que se aprenda sobre problemas históricos que non están asentados en consensos sociais nin políticos. Non está asentada a memoria. E quizá incluso casi vemos que igual cada vez menos, porque están cambiando as leis de memoria nos territorios. E iso pode ter tamén outras consecuencias, non? É dicir, non somos un país, Alemania ten integrado no currículum necesaria e obrigatoriamente as visitas a Auschwitz e a outros lugares para que a memoria non se perda. É algo, non é ningún escándalo, nin está suxeto a que ninguna administrativa entenda que aí non hai neutralidade ideolóxica. Pero nós eso, desafortunadamente, non o conseguimos aínda, non? E dai ven un pouco pois que a veces teñamos esas actitudes de autocensura ou de, bueno, non sei ver como, se facemos non facemos ou deixamos de facer. E eu creo que iso é importante que o vayamos tendo cada vez máis claro, non? A sobrecarga do currículo xa non a vamos a tratar, sabemos que existe, e además, en segundo debaco das probas, pois é realmente un sinvivir, por decirlo así, sobre todo para eles e para o profesorado que dá en ese curso. Pero ainda así hai profesorado que entende que traballar este tipo de temas con un tipo de metodoloxía que respete a autonomía do alumnado, que sexa significativa e indagatoria, lles permite ter outra visión que van a aplicar a outros ámbitos da propia historia e a outros ámbitos da vida. Entonces, digamos que non se tortura si o temario, pois, ai, que non chego, que deixo de chegar, si lle dedico moito tempo ou si uso unha metodoloxía que vai facer que todo vaya algo máis lento, non? Están os problemas nos materiais curriculares, que antes tamén sacou Miguel, me parece que sí. Claro, hai a historiografía directamente máis franquista ou esta outra que comentabas que, claro, coloca a República e logo tal, e é como, bueno, dunha cousa caímos a outra porque hai unha lectura de que, de algún modo, a República tomou unhas accións, meteuse uns xardís que provocaron que, a ver, e se fai a veces desde unha equidistancia e desde un principio de causalidade ou incitando ese principio, pois, bueno, realmente moi cuestionable, non? Hai outra, este relato histórico, apolítico, medio equidistante, bueno, que xa que quere ver, pois, é unha tragedia fratricida, como se todo o mundo houbera tido un papel máis ou menos equiparable, non? E claro, ese é un relato moi confuso, tamén se fai políticamente, recordade, pois, o tema das guerras dos nosos avós, non? Bueno, isto por que é importante? Porque non é moi pensable que o profesorado vaya a ter tempo para reescribir todos os temas. Entonces, botamandos, libros de texto, pensemos cando escollemos que podemos escoller, e se hai unha escolla que xa está feita polo centro, busquemos incluso, podamos comentar co propio alumnado, bueno, pois os nesgos que podes ter ese propio material. Tamén hai materiais alternativos, despois falaremos un pouco deso, porque as entidades memorialísticas traballan o que non está escrito por ter, sobre todo, un tipo de material moi vinculado á potencialidade do local na explicación de sucesos da memoria histórica e da memoria democrática, que é digno de que lle botemos un ollo, que están aí, están desexando, e, bueno, eu creo que en moitísimas entidades teñen un rigor científico, porque, bueno, son historiadores quen están detrás, non? Hai que lembrar os avances legislativos, a Lei de Memoria Democrática, tamén a LOMLOE, o que non quere decir que iso este exento, como decíamos antes, bueno, pues desta polarización que nos invade e que, bueno, sexa tamén un contexto que este inzado de desinformación, non?
Aquí falamos da memoria democrática por un lado, poñer en valor quen loitou polas liberdades para que se entenda de que non chegaron hasta aquí sin máis, e máis, eu creo que ahora hai que incidir en que podemos volver para atrás, e que significa volver para atrás en cuestións concretas que están sucedendo e que eles poden valorar. Si simplemente con un cadro comparativo de como estaban as mulleres en diferentes épocas históricas e como estamos ahora e como se está promovendo que podan volver a estar, pois igual temos algo que entender sobre a igualdade, sobre a memoria histórica e sobre outras cousas. Ben, as administracións educativas se supón tamén que deben formar ao profesorado, deben fomentar un pouco todo o que ten que ver con dispoñer de recursos efectivos para chegar ás aulas e á comunidade educativa. É dicir, eu a veces, cando daba clase, acabo de xubilarme, cando daba clase en magisterio, en educación social, e alguén sempre salía, creo que as familias, e eu sempre lles decía, eu son nai, o profesorado na súa inmensa maioría, unha boa parte serán nais e serán pais, porque sospeitamos que as familias son as que van a poñer en riba da mesa pegas. Porque xa adxudicamos que me vou preparar para unhas familias que van a vir xusto a contestar todo isto. Haberá familias que estean en outra onda e que podamos contar con elas e que tamén teremos que ver como presentamos as cousas, porque debemos saber como profesionales como defendelas. Ben, aquí está esta cuestión da memoria democrática, de salvar estas figuras que debemos sempre poñer en valor como defensoras desas liberdades, desos dereitos, e tamén, a outra parte, a da violación dos dereitos humanos e este terror imposto, é dicir, que non quede sin contar, porque non sexa un tema agradable ou porque, podamos pensar que aí vamos a molestar a alguén. Os principios de verdade, xusticia e reparación e garantía de non repetición guían este traballo, que ademais son unos principios que non nos inventamos nós, están en todos os, digamos, as cosmovisións sobre memoria noutros países, teñen, digamos, unha transversalidade importante, en distintos países que que de algún modo tamén tiveron sucesos como os nosos, dese tipo de barbarie. Ben, eu creo que aí hai algunhas claves, espacio de indagación e descuberta, reflexión, debate, capacidade para pensar e implicarse. Entonces, se pensamos nesas claves, pois claro, as metodoloxías que estamos chamados a utilizar nas aulas, como acabamos de ver claramente no traballo que expuso Paula, están aí, é dicir, a autonomía do alumnado, a súa capacidade para dirixirse, para apelar a unha realidade, que nós temos a obriga de buscar de onde parten, é dicir, é un tema controvertido e a veces non o tocamos, porque é controvertido. Igual que agora hai a veces profesorado que está moi incómodo traballando o tema da igualdade porque ahora é máis difícil que era hai unos anos. Entón, a veces te dicen, estou agotada, en un par de anos polo menos non vou... Dices, a ver, ahora mismo xusto que hai controversia non podemos abandonar ese campo, temos que pensar, ao mellor hai que tamén ir a autocrítica, que fixemos, que non fixemos, que deixamos de facer e como temos que remontar esas resistencias, porque senón educar sería demasiado fácil e nin siquiera eso non funciona así. Entón, eu creo que obviar a polémica na aula non conduce a nada, nin ensinar o pasado desta maneira descontextualizada. Incluso partir a veces das ideas do alumnado non sempre son erróneas, poden estar nesgadas, é o que lles contaron, pero a memoria tamén ten esa parte de subjetividade que podemos usar. Por que chegaches a esa conclusión? Por que? É dicir, establecer ese espazo, digamos, de honestidade intelectual na que podamos falar con todos os tonos, pero podamos ir tamén, oye, sí, pero isto está contrastado e iso tanto que tú encontrache por aí, pois non está tan contrastado. É dicir, ir demostrando que non todos os discursos, que non todos os relatos respetan a realidade da mesma maneira. Volvo a partir do local e aí temos esta situación de que hai recursos que non lo poden permitir porque o local algún local se está centrando moito en recuperar esa memoria e ademais en compartila, é dicir, unha visita ao Pazo de Meirás
de verdad, para o alumnado de secundaria é recomendable non, o seguinte, ou a calquera lugar de memoria que haxa en un enclave, porque iso é moi impactante para o alumnado, e a explicación que se poda dar, se ademais hai persoas que poden contar xa como familiares de represaliados, ou, é dicir, cambia moito o conto que ler un libro, que a mellor non se leo, que decía antes tamén Miguel, o ler un libro, pero están aí os datos, e non o vemos tan reflectido, non? Ben, hai persoas, é dicir, en xeral, agora que temos, de momento, polo menos, o currículum e a lei como a favor, e que tamén hai persoas que lle gusta moito e que intentan, ver que todo o que prescribe o currículum o estamos cumplindo e quedan máis como tranquilas, non? Por iso poño aí un pouco estas competencias chaves que é indubidable que, cando menos estas, e estou segura que outras tamén, se cumplen. Acabas de mencionalas de alguna maneira, Paula, tamén no tal, a competencia esta de aprender a aprender, claro, porque eles necesitan, en esa indagación van aprendendo como chegar a ese punto, como construir ese relato histórico, non? Esa competencia lingüística, esa oratoria, esa, saber discutir tan importante, mellor non poñerlles algúns debates en algúnas situacións institucionais porque eles as melloran moito, non? Esa competencia cidadá, dicir, claro, incluso porque o practiquei de profesora e o sei polos compañeiros que participan no seminario, é imposible aburrirse con eles como profesor ou profesora e con este tipo de dinámicas. E aprendes moitísimo desas memorias e desas expresións. Tamén está esta parte da competencia cultural, digamos, non? Os rapaces incluso a veces nos dan 1000 voltas na construción de documentais, de vídeos, de, esta cuestión creativa do digital que les motiva moito, non? É dicir que, vamos tendo unha serie de cousas moi importantes. Aquí entro xa na parte que máis especificamente se me pedía e entro, copiando e pegando, é dicir, é literal, e o podedes baixar da revista, unhas suxestións que nos fai Eladio Fernández Manso, que era profesor en ese momento, non sei se o sigue sendo no Rafael Dieste de Estrada. E, dá unhas suxestións en relación, a estrategias metodolóxicas que podemos usar, se usaron aquí, ou se falastedes que non estaba, pero de roteiros, de documentais, de literatura, etc. É dicir, historia ou memoria oral. Esta pregunta do alumnado para indagar no seu pasado, construir a súa memoria, ser capaz de confrontar entre relatos distintos, isto das recollidas das fotos antigas, onde eles se van recoñecendo entre as familias, enredando nos papéis. Isto, antes comentaba con un compañeiro que están indo o seu alumnado aos arquivos, un expediente de depuración do magisterio, eso é unha mina para que recoñezan este tipo de cousas, documentos escolares, simplemente as efemérides que se celebraban. O calendario escolar do franquismo é digno de, e comparar os expedientes dos mestres e das mestras, enredar nos papéis, nas fontes primarias, é algo que é moi importante, tirar dos medios de incomunicación, di él, pero aí agora que están desclasificados, aí debe de haber unha mina con estas cousas. E logo, o que comentamos, visitar os lugares de memoria, charlas, aí, aparte dos eruditos, que sempre son importantes, as persoas que saben moito daquelo, a parte, digamos, emocional de quen viviu este tipo de situacións. Outro día o Concello de Oleiros, que tamén é un concello onde vivo eu, traballa moitos estes temas de memoria histórica e outros comprometidos cos dereitos humanos, fixo unha mesa redonda con estas mulleres que estiveron custodiadas polo patronato da muller, non? Nos deron unha alegría enorme porque, a pesar de todas, o que foron sometidas, de toda a barbarie, sobre elas teñen a veces un sentido de humor digno, ali casi choramos, rimos. Están indo a centros educativos, están explicándolle ao alumnado, e unha delas, a máis maior, Paca, 77 anos, decía, claro, lle preguntaban, e o alumnado atende? Dicía, eu veía ali unos ca banderita e tal, e o móvil como así,
provocando que non estaban atendendo. Entonces confrontou, a ver, tú tens que... E estuvo contando, a ti te parecería que ti a tua edad, pois mira, a mí me pasou e esta compañeira pois tivo que fregar ca lingua o piso daquel reformatorio. Esta outra señora foronlle contando e dice, bueno, algúns rapaces acabaron realmente emocionados, non o sabían, como... xa o móvil era, vamos a agardar por aí, en outra actitude. Pero tuveron a valentía, que a veces non temos nós, de ui, agora nos vai vir o pai, ou a nai, vai protestar, mellor, isto suave, damos un librito, e se o leen ben, e se non ben tamén. Pois, é dicir, a min gustoume tanto, e vin que eso que estaban contando con elas, para ir dar as charlas a esos centros, entonces, claro, eso que nos alarmou de con Franco se vivía mellor ou non, pois elas están dando aí unha resposta, non? Bueno, rueiros, monumentos e placas, bueno, investigar o rueiro da poboación no que vives, eso dá para varios anos, un proxecto de varios anos, sí, vou correndo. Bueno, vamos acabando xa, traballo en rede e experiencias. Eu creo que xa reivindicar o traballo en rede, xa dixemos todo isto que aparece aquí, porque temos que traballar xuntos, porque hai recursos deslocalizados, non podemos empezar a historia cada vez un en un punto, porque xa está empezada, igual está rematada, temos que buscar mecanismos de coordinación. Escollín como 4 experiencias de distintos momentos para demostrar, primeiro, por exemplo, este o tesouro dos nosos avós, que é do IES, do Instituto da Sangriña, lá no Rosal, que foi premio despois de innovación lingüística. Bueno, eles empezaron por un tema de toponimia, pero acabaron na memoria histórica. E os maiores, e colaboraron con unha residencia de maiores en Santa Terra, porque moitos dos seus maiores estaban aí. Os rapaces fixeron entrevistas, presentárono con muitísima emoción unas xornadas de hai moitos anos, sobre algo de rural, pero presentaron isto, non había lei de memoria histórica, 2007, e tan ricamente, vale? E moi contentos, moi orgullosos, un traballo interdisciplinar. As pegadas dos avós e as dormideiras, este foi máis famoso, hai o compromiso da Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica da Coruña, se implicou Xosé Abad e Manolo Rivas, claro, tuveron aí unhas axudas, en fin, logísticas nada menores, pero, bueno, eran xente deste instituto de tecnoloxías, dun bacharelato artístico. Antes estaba por aí, eu non sei se é certo isto de que ese documental se sigue podendo ver gratuitamente, porque non me dou tempo a comprobalo, non? Pero ten tamén moito valor, non? E ese é de 2011. Logo, o ano pasado, creo que, non sei se se presentou aquí en alguna xornada do Instituto, foi o que ganou o primeiro premio de Educa Compostela, unha cesi no certame da memoria. É de primaria, por iso o traigo, que primaria ten a memoria democrática aí no currículum, é dicir, o franquismo e iso non se dá porque non compre, pero aí. E eles están en Lavacolla, e hai unha fábrica de curtidoría, e o tratan, o tema é o patrimonio, e se meteron nese lío con todo o apoio da comunidade educativa, organizacións veciñais, é un traballo que presentaron os propios rapaces no Salón Noble de Fonseca, un gusto, rapaces pequeniños, de primaria, nin siquiera do último ciclo, creo que eran. O sea que moi ben. E o último, decir, a veces cando pensamos en traballos, pois pensamos, claro, o desexable é que se interdisciplinar, que teña apoio externo, tal, pero non sempre temos iso. E entón, este, que foi un dos traballos premiados no certame da memoria histórica, foi un grupo de estudantes do Pedro Freno de Redondela, e era un traballo sobre a cara a unha xeneración, unha recompilación da vida dunha persona, Joaquín Soliño Barbeito, e a súa familia. Glosaron como se vivía no franquismo unha familia que pasou estreiteces, que tivo que emigrar, que tivo, a ver, unha represión, digamos, económica, non unha represión, a veces falamos de víctimas, necesitamos que sexan, non, víctimas eran un conxunto de xente que viviu unha dictadura e que viviu mal e viviu con medo. E o relataron eles de tal maneira e tan ben, que foi un gusto. E isto non necesita tampouco ter, digamos, outro profesorado que axude, iso é algo que un na súa propia materia pode impulsar e sairemos a algo máis compartido. E foi, xa digo, ali, a xente emocionouse, estaba moita xente de Rianxo, foi no IES Félix Muriel, e foi superinteresante. Deixo aquí, se hai calquera cousa, ese é o noso grupiño, o día que fixemos socio de honra
a Francisco Martínez López, aí está Carlos Cimadevila, da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica, Santi Quiroga, Belén, o propio Francisco e eu mesma. E nada, moitas gracias.